Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Mónica Castromil, directora de 20x20, as guías turísticas máis riquiñas de Galicia. Benvida, Mónica, gracias por vir compartir este café con nós. Un placer. Contanos, para quen aínda non coñeza 20x20, ese fenómeno que leva anos medrando e medrando, como explicarías en poucas palabras en que consiste? Bueno, alucino co do fenómeno. Vexe unha cousa moi pequerrechiña e aínda, bueno, en proceso de crecemento, pero gracias. Como definiría? A ver, eso, aparte de que son as guías turísticas máis riquiñas de Galicia, que me gusta decilo porque creo que non son as mellores no senso de que non teñen unhas fotazas que flipes, nin mogollón de texto supercurrado, pero sí que é certo que son as típicas que recibes e que as colles con cariño porque sabes que llevas a quitar partido, vale, por eso. E basicamente se definen e se caracterizan por dúas cousas. Primeiro, que están protagonizadas por 20 persoas locais e segundo, que se entregan en establecementos hoteleiros de xeito gratuito. Quen mellor que os locais, como sempre, non? Cando vamos de viaxe a algunha cidade que temos un amigo vivindo ali, sempre son os mellores anfitrións, non? Os que coñecen os mellores bares, os recunchos máis interesantes, eses sitios que normalmente non figuran nas guías tradicionais de viaxe. Sí, un pouco daí tamén, parte da idea xurde daí. Creo que todos nos gusta cando vamos a algún sitio onde está un amigo. Eu teño exemplo clarísimo, teño uns amigos que viviron durante varios anos en Estocolmo e eu estou segura de que coñezo unha cidade moi diferente a que poida coñecer unha persona que foi, a ver, que seguramente tamén é maravillosa a perspectiva que ten esa outra persona e indo con agencia, sabes, ou pola súa conta, pero vai a ser totalmente diferente, moito máis genuíno da banda os meus amigos e bueno, vendo os recunchos que decías ti, non? Cada viaxe é diferente, non? Incluso ti mesma volvendo a un lugar no que xa estiveche, pois en función da compañía, da época vital na que estás, non? E moitas outras circunstancias, cada viaxe é diferente sempre. Sí, bueno, eu procuro non repetir demasiado porque sí que é certo que as primeiras impresións, a mí no meu caso sempre me calan moito. Eu, por exemplo, a Venecia repetí fun 2 veces e a segunda xa non foi. E eso me serviu para, bueno, hai mucho mundo por delante. Creo que era Sabina que dicía nunha canción, nunca volvas a un lugar no que fuche feliz, non? Sí, ou algo así. Sí. Creo que é un error tamén, porque, bueno, pero claro, o temos tan idealizado esa primeira vez, porque ti xa sabes que as lembranzas, os recordos, unha situación cando pasa, pasa a ser bucólica, ¿no? Pasa a ser como a romantizamos. Eu creo que a nosa memoria, o subconsciente, a idealiza, ¿no? E claro, despois, cando volves de segundas a Venecia, hai algo aí que está fallando. A min que me gusta moito viaxar e ás veces atopo con xente que non lle gusta e claro, realmente eles din, no? Pois é que saio da miña zona de confort, teño que pensar que busco coller, teño que pensar onde comer, teño que pensar como moitas cousas que o sacan, que precisamente a min é o que me gusta, no? Sair da rutina e podo entender que cause ese desasosiego, no? Pero para min é unha oportunidade precisamente de facer algo diferente, de integrar eses coñecementos no meu día a día e, bueno, eu non teño problema en repetir porque ás veces van xurdindo cousas, no? Ou, por exemplo, eu que son nai a sitios que fun cando non era nai volver cos pequenos ou viaxar cos meus pais, no? Son viaxes todas moi diferentes, con amigos, eu sempre lle digo aos meus fillos, viaxa con amigos, non hai nada como viaxar con amigos, no? A familia, a parella, os fillos está genial, pero os amigos é outro ambiente. Mira, tes toda razón. A ver, a min me gusta especialmente viaxar en familia, porque, bueno, eu teño 2 fillas xa, 23 e 20 anos, e, bueno, como eu home, viaxemos os 4. No momento que estamos vivindo, no día a día, que nos engulle, que directamente, o sea, estamos... acabo de recibir unha chamada da miña filla, en plan de esto de... Sí, cuelgo, vale? As redes sociais, os móviles, estamos todos colgados a historias que non son tan importantes, pero as que lle estamos dando moita importancia polo traballo, polo que sexa, vale? Para min as viaxes son eses momentos nos que o almorzo é en calma. Agora, antes íbamos moito a apartamentos, obviamente por unha cuestión económica, pero agora estamos intentando si podemos ir menos días, pero a hotéis. Por qué? Porque te obrigan a manter uns horarios, a un almorzo a 1 hora, no que vai haber unha conversación de calidad
comidas de calidad, cenas de calidad, no sentido, non falo da calidad da comida, Sí, perdón, entendo que se me entenda. perfectamente. Sí. O momento, Conversación. ¿no? E eses viaxes, a xente que antes decías que non lle guste viaxar porque salen da zona de confort, mira, nunca o pensar así. E me encanta ter esta conversación contigo, porque sí que é certo que moitas veces dicen que as persoas necesitamos de vez en cando sair desa zona de confort. Pois mira, por iso creo que me encanta viaxar, porque sair da zona de confort é o que realmente te fai sentir vivo. É como creo que un cangrexo ermitaño, creo que, ¿no? Que non ten concha propia, que vive en concha allea. Cando medra, precisa cambiar de concha, e claro, ten que sair da súa conchiña pequena, expoñerse, ¿no? E ata que atopa unha máis grande, pero iso é precisamente o que lle permite medrar, Efectivamente. ¿no? Esa saída, ese medo e atopar outra cousiña. Pois si, concordo totalmente contigo. Cando viaxas o aquí e agora é, no meu caso, 100% eficiente, e no día a día ás veces non o conseguimos, polo menos eu. Sí, no, bueno, a ver, creo que salvo que se xes unha persona con moita disciplina, sabes, con todo moi pautado, con non excesivos compromisos, ou mellor, ou demasiada complexidade familia, o sea, sabes, porque un é fillo, un é pai, pode ser ou non, pero somos amigos, somos compañeros de traballo, é dicir, hai moitas cousas que te poden absorber no día a día, por iso viaxar é E o móvil moitísimo. Falamos dos adolescentes, pero os adultos tamén nos vai chegando. No, totalmente, eu simplemente decía porque sí que é certo que, por exemplo, no meu caso con meu home, sí que obviamente non vimos desta xeración que están vivindo eles, no, do móvil para todo, pero claro, é un momento que nos sentamos os catro e todo fluye moito mellor. Volvendo ás guías, dicías que se poden conseguir en sitios públicos, Sí. pero eso no formato en papel, pero tamén se poden descargar en digital. Sí, mira, a día de hoxe nós levamos xa 7 anos, bueno, que seguramente me vas a preguntar, pero xa me adianto. Levamos 7 anos, este ano chegaremos a guía número 20. Wow, Que non sabemos cal vai ser, porque sei que en xullo, aínda non sei ningunha, imagínate como son de tola. Sei que en xullo vou a presentar 3 guías novas, vale? E aínda non sei cal delas vai a levar a etiqueta número 20, vale? Pero eso que sí, que estamos en establecementos públicos, bueno, en hoteles, establecementos tamén tipo algún comercial, estamos en concellos e tal, pero a guía, estas 19 guías que temos ata hoxe son totalmente descargables da nosa páxina web en formato PDF, vale, en formato digital. A web é www.20 en número x20.es. Nada, maldita la hora en la que xurdiu este nombre. A mí me encanta, pero a xente sempre está co 20 x20 todo número, sabes? Sí. E bueno, en fin, estas cousas do marketing que unha non pensa tal, é moi guai cando ves escrito, porque o número 20, a X e o 20 en letra. É super guai cando ves escrito, pero cando tes que dicir, bueno, é complicado. E as vosas redes co mesmo nome. Efectivamente. Si queren alguén... Instagram, Facebook e TikTok tamén, máis por obligación. Porque sabes que pasa, a ver, que a rede sí que me gusta leválas a min de primeira man, e o que volvíamos, o que decíamos antes, o tempo é o que é. E entonces, bueno, intentamos con Instagram e Facebook, xa sabes que é máis fácil porque o publicas e o podes volcar. Sí. Non sei, en TikTok teños que darlle unha volta, que seguramente sí. A ver, alguna persona que estará dicindo, mira que ignorante esta, que hoxe en día está todo conectado, pero bueno. Pode ser sí, aí estamos, sí. Aí estamos, gracias. Ademais están en varios idiomas, non? En todas as guías tendes a opción de non só en galego, en castelán, senón que tamén en inglés. Absolutamente todas as guías, coa excepción de 2 guías que son editadas pola empresa, bueno, con colaboración coa empresa Chiruca, que te sonará que de calzado e tal, porque, bueno, esas son específicas, son produtos a la carta e son en inglés e en castelán. O resto de guías eu tiña moi claro que tiña que introducir o galego, porque aparte de que son galega e me encanta a miña lingua e me caracteriza e presumo dela, considero que cando unha persona de fora ven, imagínate que ven un japonés, vale, da súa terra, está aquí nun hotel e de repente ve unha guía que está en castelán, inglés, bueno, intuirá, o inglés o saberá, porque aunque dicen que en Japón non hai moito nivel de inglés, pero bueno,
o dudo bastante, eu creo que sí, que son xente bastante avanzada. E van a ver outra lingua abaixo. E me encantaría que se preguntaran, e isto por que está escrito así, ¿no? E que se vayan, igual que van a probar un pulpo a feira, que se vayan coa idea de que aquí tamén temos algo tan propio como pulpo a feira, máis diría eu, ¿no? Pero e que é a nosa propia lingua. Entonces eu tiña clarísimo que aínda que a guía está en principio destinada a xente de fora, que aparte se entende fenomenal o galego, a xente no resto de España entende perfectamente a nosa lingua. Eu comparto este programa que facemos aquí en galego e o comparto con xente que non é de Galicia. E, bueno, si ben é certo que algunhas palabras non se comprenden ben, bueno, vale, enténdese o contexto perfectamente e o programa perfectamente. Entón, ás veces, tamén é cuestión de vontade, ¿no? De propoñer si nos queremos entender ou non nos queremos entender, ¿no? Totalmente de acordo. Pero, bueno, poñer en valor a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa historia, pois sempre é, para min, desde logo, un valor. Totalmente. E como funciona este proxecto? Como xurde a idea? Porque as guías son gratuitas, descárganse de forma gratuita, pero vos colaborades cunha ONG e non sei, como se encaixan todas estas pezas? Mónica, contanos. A ver, non sei se empezar polo final, si precisamente se colabora con entidades sociais, con organizacións sin ánimo de lucro, é un pouco para devolver toda a sorte. Eu me sinto unha persona moi afortunada de poder traballar en algo que me apasiona e por eso eu tiña que devolver de algún xeito todo isto tan bonito que me está pasando e creo que é un xeito maravilloso. En calquera caso, como antes te comentaba, en cada guía de 20x20 hai 20 personas que son as que a protagonizan. E esta xente nin cobra, nin paga, porque houve algún que me preguntou canto costaba salir nunha guía 20x20 recomendando un sitio, ¿no? Pero que si fago no seu nome é entregar unha cantidade, vale? Non ten máis de 3 cifras, vale? Tampouco non é que sexa unha cousa exagerada, por cada guía a un ente social no nome de cada un dos 20 embaixadores, para que quede esa pegada tamén, vale, para que esa sorte sexa un pouco espallada, non solamente que me quedeu con toda, pero un pouco fío eso da pregunta de como vivimos, como subsistimos. Claro, obviamente, a ver, hai algunhas guías que xa son vendidas íntegramente, por exemplo, a empresa Chiruca, que xa nos dice, mira, queremos facer unha guía ou queremos facer un caderno, temos este orzamento a donde podemos chegar, ¿no? E en ese caso, bueno, pues son 20.000 exemplares por 100 puntos de toda España distribuídos. Eso é, por exemplo, un exemplo, vale? Pero no caso de guías máis que donde pode ter cabida, pois, por exemplo, estou vendo aquí a de 31 lugares imprescindibles para conocer Santiago, aí temos que ir porta por porta chamando a xente que nos queira botar un cabo e que nos, que considere que o produto é digno e que queira visualizar. Entonces, concellos como AME sempre está nas súas posibilidades apoiando. Que te podo decir? Establecementos comerciais, hotéis, propios hotéis. Nos sufragamos por unha cuestión puramente publicitaria e por unha xestión comercial. Non acosamos, pero casi. Pero ben. O sea, que ademais de xerar o contido, de atopar as persoas, atopar financiación, ¿no? Publicar exemplares, que decir, traballo dabondo. Sí, afortunadamente, a ver, non o fago todo. Sí que é certo que o tema por exemplo, a coordinación un pouco da guía, busco habitualmente un xornalista para que... É que si non a mi madriña, o sea, as horas non dan. Entonces intento buscar sempre un xornalista colaborador, autónomo e nada, que igual que fai outros moitos traballos, pois fai este e fenomenal. Pareceme unha idea super como colaborativa, ¿no? Como un círculo que se pecha, ¿no? Todo, pues, xurda a idea de ti e do teu equipo, pero ao final da colaboración de todo o mundo, grazas a todo o que aporta como patrocinador, como colaborador, e ao final unha parte diso tamén acaba volcado nunha ONG, o sea que é como un círculo... Sí, aparte, e tamén nos primamos e priorizamos, aínda que a guía en papel, intentamos kilómetro cero, sempre intentar
pois ir en aras da digitalización e aparte de facer guías en papel de bosques que ven o papel de bosques sostibles, tamén imprimir unhas tarxetiñas agora co código QR, co cal ti non teñas que únicamente poder ter a guía en papel tamén, senón co QR xa automáticamente te descargas a guía. E tamén a imprenta é de aquí de Ames, así que un pouco que, sabes, intentamos que todo teña todo de aquí, con sentido. A ver, son 7 anos de as cousas lentas, pero creo que feitas con cabeza. Que ben, que ben. Dicir tamén e agradecer a Mónica que trouxe os exemplares de distintas guías para deixar aquí en Ames Radio e, bueno, darlle as gracias polo fácil que puxo a xestión de vir, de quedarnos hoxe aquí e ainda encima pois colaborando para que todo o mundo poida achegar estas guías. E vamos a seguir abusando un pouquiño e vamos a pedirlle a Mónica que nos comparta pois un recuncho favorito de Ames ou de Galicia, un sitio que ela diga non podes vir a Ames ou non podes vir a Galicia sin visitar isto. A ver, eu non podo decir Ames como un sitio solo, eu teño 3. Si me o permites, sí, claro, prefiro prescindir do de Galicia e solamente, moi rápido, vale? Sí, temos tempo, o Pazo vamos da ben de Peregrina tempo. para min é unha pasada, descubrino fai pouco, bueno, con 20 por 20, fai 7 anos creo que foi, de casualidade, e flipo, o sea, lo siento, flipo. Tapia me encanta porque me lembra tamén a eses anos nos que non íbamos tanto á playa, íbamos a Huachayán, que é na zona de Trazo e Santiago, ou a Tapia, claro, íbamos aos ríos. Son da xeración que nacín que aprendín a nadar en río. E eso que Tapia non era o que é agora tampouco, non? Pero sí que tiñamos a Tapia. E, hombre, por supuesto, como non, Ponte Maceira, o sea, muero de amor. Creo que, bueno, e moito máis que hai, quero dicir, disculpademe, pero eses 3 a min, bueno, cada un ten os seus, non? Sí, o de facer os rankings sempre ten o seu peligro, pero obviamente en media hora de programa non podemos dicir aquí. E en Galicia, a ver, yo Santiaguiño de mi vida, de mi amor. Como picheleira non podo pensar en outra opción máis maravillosa que non tanto a Plaza do Obradoiro, que realmente creo que unha persona de fora chega a esa plaza e, bueno, é para chorar, para esos abrazos que hai aí, xa non só por chegar peregrinando, sino porque, bueno, abruma, ¿no? Abruma. Pero a mí o que me gusta en concreto máis de Compostela é callejear polas rúas que non son nin o Franco, ni Rúa Villar, ni Rúa Nova, e con todos mis respetos. Eu tiraría un pouquiño máis hacia o barrio onde me criei, que é o barrio de San Roque, o entorno onde está el Hotel Costa Bella, Praza de San Martín Pinario, Salgalia de arriba, Salgalia de abaixo, Rúa Entre Muros, todas esas rúas un pouco máis descoñecidas, pero que máis silenciosas. Incluso no mes de agosto, Algalia de abaixo, ti podes pasar por ela e é calma. E outra rúa que está a 10 metros, que é Algalia de arriba, é un fervedoiro, sabes? Entonces, eu recomendaría a todo o mundo que un día de verano, destos que estén os turistas aí copando todo, que te achegues a Rúa da Algara de abaixo e vexas que hai aínda oasis na nosa cidade. E un pouquiño máis adiante, se baixas a Rúa Entre Muros, unha curiosidade, e baixas hacia Casas Reais e te vas a topar o único tramo de muralla que queda íntegro en Compostela. Quedan portas, como a porta de Mazarelos, sí, pero non queda, eu non sabía hasta fai pouco que había parte de muralla. E hai parte dunha muralla integrada nunha vivenda, o sea que e está visible para todo o mundo que vaixe por aí. Pois irei a mirada porque non a coñecía. Estaba pensando no hotel que dis este de San Roque, que ten un que ten detrás como un xardín no que podes tomar café e tal. Sí, ese, Costa ¿no? Bella, mesmo. Bueno, un sitio maravilloso, paradisíaco. Hotel Costa Bella foi o primeiro hotel no que estuveron as guías 20 por 20. Eu nací nesa rúa, no Hospitaliño, teño unha relación persoal moi chula con José Antonio Liñares, que é o seu propietario, que tamén ten 2 hotéis máis. Para mí é un referente na ciudad, bueno, está en mogollón de asociacións e é referente para moita xente, ¿no? E sabía que a primeira persona que lle iba a contar este proxecto foi a él. E me dixo que tiemble Michelin.
Non fai pa tanto, pero bueno, eu feliz de como estamos a este nivel. Estaba lembrando a primeira vez que levei a meu irmán. Eu teño un irmán pequeno que ten 15 anos e lembro a primeira vez que o levei ao Pazo da Peregrina. Fomos así unha fin de semana a velo e que momentazo pasamos no laberinto. Buah, que chulada, tío. Que sorpresa para todos. Claro, era pequeno, meu fillo era pequeno tamén, non levantaban a cabeza por riba do laberinto casi, e pasamos unha tarde super entretida facendo a croqueta por esa costiña que É chegas. unha maravilla. A ver, é unha maravilla e tamén un pouco polo que dicíamos antes. A ver, Bertamiráns tamén ten o seu bullicio, en momentos determinados e de repente entras ali e estás, verdad? Sí, sí. É como cambiar totalmente o chip. Eu que son, sabes que pasa? Eu son de Compostela e, a ver, é pequeniña, unha cidade casi pueblo, pero teño alma rural, eu son, as cabras tiran o monte. E entonces a min eu agradezco moitos os silencios nos sitios os que vou. Cando vou a unha playa intento que haxa silencio tamén, por eso busco playas que non estén excesivamente masificadas, que desgraciadamente cada vez hai menos, ¿no? Pero a min o Pazo da Peregrina me dá eso, xa solamente adentrarte nesa porta aí coa igrexa, bueno, con todo, esa fonte, o ruido desa auga, en fin. Vou marchar ahora mesmo, vou te deixar aquí. Vamos a ter que ir para ali, vamos sí. para ali. Que ademais hoxe está saindo o sol Sí. e seguro que se está ben ali. Eu lembro unha tempada que fun a yoga, unhas clases que facía o Concello en verán e que se facían ao aire libre que no Pazo da chulo. Peregrina. E era, Buah. o sea, fantasía pura. Que suerte. De verdade que Que sí. suerte. E penso que tamén hai temos a sorte de vivir en cidades nas que temos un espazo para cando o noso corpo precisa máis de bullicio, de xente, de sair, de compartir, e outros espazos que facilitan pois máis ese silencio e esa calma, non? É para min unha ventaxa vivir nun sitio no que ti camiñas 10 minutos e estás no Camiño de Santiago polo Monte Puro, escoitando paxariños e augas que corren, non? Somos uns privilexiados. Somos privilexiados. Moito, pero bueno. De compartir, o sea, de convivir nun espazo no que están presentes todo o que precisamos, non? Esa vidilla, ese xetreo e tamén ao mesmo tempo a calma e a tranquilidade, non? Dicíasme antes que en xuño presentades 3 guías, imagino que 3 diferentes, unha delas o número 20. Podes nos adiantar algo máis desas guías ou algún proxecto que se poida contar no que esteades traballando agora? A ver, Chiruca probablemente sexa unha delas, porque é unha empresa que xa leva confiando nos dende fai 2 anos. E, bueno, a verdade é que están moi contentos, gracias a Dios. A ver, traballamos moito, pero para que ese resultado este aí tamén. E creo que vai a ser de novo unha delas. E logo temos unha colaboración coa Diputación da Coruña, que estamos facendo unhas guías que levan a temática Paisaxe que sabe, que é a campaña que está levando a cabo últimamente a Deputación, e na que, bueno, vamos a dar continuidade a 2 guías que xa fixemos en 2025, con restauradores, con 20 restauradores e restauradoras e con 20 produtores e produtoras. E agora vamos a dar o salto a facer 2 novas guías e os protagonistas van a ser 20 axencias de viaxe que recomendan o destino tamén e 20 prescriptores, é dicir, 20 blogueiros ou 20 xornalistas, xente de medios de comunicación, etc. Así que esa vai a ser tamén posiblemente a número 20. E despois temos que repetir unha. A ver, xa te digo que non sei. Bueno, nos lo estás contando todo, No, Mónica, no. vas de dura, pero nos lo estás contando todo. Al final solto todo aquí. No, pero a ver, sí que é certo que hai unha. Sabes que pasa? O problema que teño é que poden xurdir algunha máis. Entonces, claro, prefiro non cerralo todo. Sí, nada. Pero a de Compostela ano tras ano a temos que repetir, porque obviamente nos editamos un número concreto que son 10.000 exemplares e se fulminan dun ano para outro e nos volven a pedir, por favor, unha reedición, obviamente con diferentes protagonistas. Entonces, nada, Santiago seguramente. Bueno, en fin, 3 guías que xa sabes o nome das 3. 10.000 exemplares, wow, xa lle gustaría a moitos escritores, ¿no? Bueno, xa, pero son gratuitas, claro. A ver, hai que buscar. Bueno, os escritores tamén podían ir porta por porta. Eu non llo recomendo. A ver, pensa que si, moita son moitos exemplares e son moi poucos exemplares, non chegan a nada, vale?
pero tiñamos que ter un número. E o que sí, por exemplo, antes de Chiruca te decía 10.000, son 20.000 exemplares en toda España. E o que facemos ahora cos códigos QRs que te comentaba antes é que sí, deso sí que facemos unha cantidad moito máis amplia, facemos 20.000 exemplares. Co cal temos 10.000 en papel, 20.000 en QRs. E nada, igual, se fulminan igual, porque nos pensábamos en principio que era típica como un libro de oro de deixar na habitación, porque moitos están en habitacións de hotel. Pensábamos que iba a ser a xente que chegaba, miraba a guía, a utilizaba e despois xa deixaba. Jaja, todo o mundo a leva. Entón, hai que repoñer, non queda outra. E ás veces o mellor tomas notas, ou a levas fora, ou se pode manchar, ou vas seguindo o planiño, as indicacións. Pois eu, polo menos cando viaxaba con guía de papel, iba asinando, marcando, pois aquí tal, aquí cual. Sí. Vale. De feito, mira, teño aquí na man a de Camiño Fisterra Muxía 2025, que tamén obviamente está a Ames, porque é o punto de partida, despois de Santiago. E hai unhas páxinas en concreto en blanco para eso, para que poidas poñer tamén as súas impresións, etc. Sí, sempre deixamos algunha folla, intentamos en blanco, para anotar. Tipo isto, para que alguén poda... E agora imos coas dúas preguntas finais que xa medio tes respondido, pero vamos a darlle así unha voltiña, e son, xa te anticipo, as máis difíciles de todo o programa. Tes algún lugar favorito de Ames, algún recordo especial, non? Estivemos falando pois da Mónica de 20x20 e agora quizás vamos a Mónica máis persoal, non? A ver, a min os recunchos que especiais de Ames van a estar sempre vinculados con 20x20. As veces que puiden vir a chamar aquí á porta, a ver... a Mónica personal en Ames eu creo que se tapa coa Mónica profesional. Para min foi máis importante Ames, aparte o que te comentaba antes de Tapia, aí sí que estaba máis a Mónica personal. Ahora teño unha relación persoal con Sonia, por exemplo, que é a técnico de turismo de Ames. Teño boa relación con Blas. Son persoas, sabes, que atopas polo mundo adiante e vai haber un sorriso, e si pode haber unha aperta. E sempre a mantendida, Claro, efectiva. Entonces, a ese nivel podo ter a miña vinculación, aparte de que obviamente teño amigos, gracias a Dios, Capitel Casa, mi amigo Jacobo Blanco. Gracias, Jacobo, por darme las guías, me acuerdo mucho de ti. Teño moitos amigos en Ames, afortunadamente, en moitas das parroquias. Aí está ahora mismo con la máis estilosa de Compostela, mi amiga Carmen Juiz, e que tamén vive nas Mimosas. Bueno, que moita xente, teño moitas vinculacións, gracias a Dios. Tedes aquí grandes grandes amigos de 20x20 e grandes persoas vivindo. E a Mónica de antes de 20x20 ten algo relacionado con esta vía, ¿no? Con esta misión casi de vida, ou é unha casualidade, unha reinvención, ou como foi? A ver, tiña que estar, despois de 23 anos traballando nun medio de comunicación, pois desgraciadamente me deixaron de pagar, como moita outra xente, e me tuven que un pouco reinventar. E como me reinvento? Pois mira, vendo que había unha necesidade, o que comentabas antes de que moitas veces as viaxes se teñen que repetir para enseñar a... Vale, pois no meu caso fixe un Interrail con 20 e poucos anos, e anos despois, xa con meu home, con as nenas, jolín, hai que repetir. E donde me vin con unha complicación para explicarlle a cidade? Roma. Roma é unha cidade inabarcable. A mí me dá moita pereza ir a Roma a enseñar, sabes, se vou con alguén para ensinarlle. Eu si me perdo por ali non me importa, pero tener que buscar 20 puntos en Roma é tan grande. Infinita. E xurdiu dai. Eu quería unha ferramenta que houbera nos hotéis que me dixeran cales son esos 20 puntos e despois pérdete. E como obviamente non iba a facer en Roma, dixen, e por que no Santiago? Entonces a primeira guía obviamente foi 20x20 Compostela, e buscando eses 20 recunchos que recomendar. E por que 20 recunchos así? No, que mo digan 20 persoas de aquí. Aí está 20x20. Nada, así non hai nada que non este inventado. Quero decir, hai que darlle forma únicamente. Bueno, ter o valor e a vontade de poñelo en marcha. Bueno, sí, a necesidade tamén, que non se debe mensaje para todo o mundo. Un non debe facerse autónomo. Bueno, eso que dicen nas mentorías, ¿no? Un non debe nunca emprender por necesidades, sino porque hai un proxecto detrás.
bueno, no meu caso foi por necesidade, saliu ben e espero que dure hasta por moitos anos. Hasta el infinito e máis allá. Pois por este consello para futuros con este consello para futuros emprendedores e con esta historia tan bonita que nos contou Mónica da súa orixe, rematamos este programa. Moitas gracias, Mónica, moitas gracias, Juan. Vémonos no seguinte programa. Un placer, gracias.